Ben, moi bo día. Esta rolda de prensa do Bloque Nacionalista Galego ten por obxecto dar conta, presentar públicamente as emendas que o BNG formulamos aos orzamentos municipais do Concello de Vigo para o vindeiro ano 2022. Os orzamentos municipais son un documento de enorme importancia na medida en que trazan a folla de ruta do Concello de Vigo para o vindeiro ano definindo que necesidades que se atenden e de que maneira. É por iso que priorizar na elaboración dos orzamentos é fundamental para decidirmos a que dedicamos o diñeiro de todas as viguesas e de todos os vigueses. Estamos diante dunha proposta orzamentaria trasladada polo Goberno Municipal de Abel Caballero que foi elaborada sen contar con ninguén, sen ningún tipo de participación nin diálogo. Unhas contas que, en opinión do BNG, poden resumirse nunha palabra: inercia, demostrando que o Goberno de Abel Caballero non ten proxecto para a cidade, non hai ideas, non hai ambición, todo fica reducido a propaganda e máis propaganda. E é por iso que o Bloque Nacionalista Galego formulamos unha batería de 83 emendas parciais por valor de máis de 12.200.000 euros, emendas que son a expresión concreta da nosa vontade de sumar en positivo, con propostas constructivas, co obxectivo de orientar os orzamentos municipais a atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses e a poñer fin ao abandono dos nosos barrios e parroquias. Temos que subliñar neste sentido que o BNG somos a única forza política da oposición que presentamos emendas parciais. Outros grupos limítanse a pedir, a través de emendas á totalidade, a devolución dos orzamentos. Mais, precisamente, neste contexto de grave crise social, laboral, productiva e comercial que afecta a cidade e que afecta de maneira moi directa as clases populares e traballadoras de Vigo, consideramos dende o BNG que sería unha irresponsabilidade demorar a posta en marcha duns orzamentos que teñen que ser un instrumento para apalancar a recuperación. Non se trata, en opinión do Bloque Nacionalista Galego, de devolver uns moi malos orzamentos ao Goberno, senón que o que queremos é contribuir a melloralos, recollendo, ademais, demandas e propostas que nos trasladaron diferentes colectivos e entidades coas que mantemos un diálogo permanente e continuo, recollendo as inquedanzas que o alcalde de Vigo non quere escoitar, dialogando con todos esos colectivos cos que o Goberno Municipal non quer falar. E nese sentido, obviamente non vou entrar a detallar o contido das 83 emendas parciais, mas si quixera facer algunha reseña sobre os principais eixos, sobre as principais liñas que definen esta proposta que, como digo, que pretende é mellorar en termos constructivos unha proposta de orzamentos que entendemos non está á altura nin nas necesidades da cidade, nin, dende logo, á altura do momento gravísimo que encara a nosa cidade. En primeiro lugar, queremos salientar que na nosa cidade hai hoxe máis de 24.000 persoas no desemprego. E é por iso que creemos que é máis necesario do que nunca reforzar de maneira sustancial os esforzos do Concello de Vigo en materia de promoción do emprego e da reactivación económica. E nese sentido, con ese afán, se insiren algunhas das nosas emendas, algunhas das principais emendas do BNG a estes orzamentos, como pode ser que se incremente até os 3 millóns de euros sobre o escasísimo 1.200.000 o plan de emprego municipal, impedindo, ademais, que o Goberno de Abel Caballero, como pretende nestas contas, deixe en apenas 100 euros, o programa de inserción laboral para a mocidade, tendo en conta que siguen sendo centenas e millares as mozas e os mozos de Vigo que se ven obrigados a emigrar, que son expulsas da nosa cidade e do noso país por falla de oportunidades laborais, mas tamén para incrementar os esforzos en materia de política de emprego para un colectivo tan sensible como son as persoas con diversidade funcional e, dende logo, un compromiso real en favor do emprego para as mulleres. A principal preocupación das vigueses e dos vigueses é precisamente esta, a de conseguir un emprego digno e estável na cidade, na certeza de que luces LED non se come. Diante, ademais, da grave situación de empobrecemento social nunha cidade que continúa a ter máis de 60.000 persoas en risco de exclusión social e pobreza, nunha cidade onde sigue habendo centenas de familias traballadoras a facer cola para poder recoller alimentos, entendemos dende o BNG que hai que redobrar a aposta para educar ainda máis recursos a políticas que aposten na inclusión social, na protección e na xustiza social, tendo en conta, ademais, a evidente insuficiencia de outros recursos como a risga que non garante a subsistencia material das familias e o grande fiasco, casi poderíamos afirmar,
estafa que está a supor na práctica a posta en marcha do ingreso mínimo vital por parte do goberno español de PSOE e Unidas Podemos. E diante desta situación crítica a nivel social e de insuficiencia de recursos e da resposta de outras administracións, o BNG defendemos que se incremente en como mínimo 1,5 millóns de euros máis diferentes partidas de políticas sociais que é moito menos do que Abel Caballero se quere gastar este ano no seu particular Nadal. 1,5 millón de euros máis para aumentar as axudas de emerxencia, as axudas a alugueiro, vivenda e alimentos e tamén para incrementar as becas de libros e comedor. Por outra parte, o BNG queremos insistir máis unha vez en que cremos que é momento de orientar os investimentos para alargar os servizos públicos, para mellorar os servizos que o Concello lle ofrece á cidadanía. Dende logo, non compartimos a visión miope de reducir o investimento a cemento inaugurável ou a actuacións superficiais e aparenciais. E nese sentido, as emendas do BNG volven propoñer atender as necesidades reais da cidade a través da creación de 3 novas escolas infantís municipais para os barrios de Balaídos, Calvario e Teis, mais tamén a posta en marcha de 4 novas bibliotecas municipais en Valadares, Coia, Navia e Lavadores, para alén de que se asegure que se cumpra o compromiso adquirido co barrio de Teis de dotalo dunha verdadeira biblioteca. Consideramos o BNG que xa é hora de avanzar na remunicipalización dos servizos públicos. É hora de avanzarmos cara a xestión pública e directa dos principais servizos que hoxe están concesionados a grandes empresas privadas que, dende logo, non prestan un servizo á altura das necesidades da cidade e vemos como ven de exemplificar o conflito laboral aberto no transporte colectivo por parte de Vitrasa, que, dende logo, tampouco respeitan os dereitos das súas traballadoras e traballadores. É momento de poñer o público dende a xestión pública e, nese sentido, van varias enmendas a estes orzamentos que permitan, en primeiro lugar, avaliar e estudar, sentar as bases para poder iniciar ese proceso de rescate das concesións privatizadas, dos servizos externalizados, mas tamén creemos que é momento de poñer en marcha unha empresa municipal pública de servizos que permita que o diñeiro das viguesas e dos vigueses non vai a parar nos petos de grandes empresas concesionarias, sino que sirva para mellorar, para alargar, para fortalecer os servizos públicos. Por outra parte, estamos a poucos días do 25 de novembro, o Día Internacional pola Erradicación da Violencia Machista. E neste contexto, o BNG reclamamos coas nosas enmendas unha política radical e efectivamente feminista. Feminismo de feitos e non só de palabras, con medidas concretas, como é promover a elaboración, a posta en marcha dun plan municipal de apoio aos cuidados, como é dotar o barrio de Coia dun novo centro de información ás mulleres, como é a posta en marcha como a creación dun programa de apoio ás mulleres vítimas de violencia machista dotado como mínimo para o vindeiro ano 2022 de 300.000 euros, como é aumentar de maneira sustancial os recursos que se destinan por parte do Concello a campañas contra a violencia machista, que o goberno de Abel Caballero, que se presume feminista e comprometido contra a violencia machista, orzamentou apenas 3.000 euros para campañas contra a violencia machista e o BNG dicimos que hai que levar ese orzamento até como mínimo 150.000. Non é un asunto menor. Dende logo, para nós é demostrativo do feminismo real que paira ou non neste Concello. Non é asumível, non é tolerável, non é aceptável que o goberno de Abel Caballero gaste máis ou pretende gastar máis en atencións protocolarias que en campañas para erradicarmos dende a súa raíz social, dende abaixo, a través da concienciación, a través da pedagogía, a través de discutir o machismo dende a súa base e que a esas campañas e que se gaste máis, polo tanto, noutro tipo de atencións. Creemos tamén que é momento de elevar os recursos que ten asignado o Plan Municipal de Igualdade de Oportunidades para que deixe de ficar en papel mollado. E por derradeiro, quixéramos engadir un último eixo destas grandes líneas xerais que definen a proposta de enmendas do BNG. Dende a certeza de que Vigo temos que avanzar de maneira real en chave de sustentabilidade ecolóxica, na plena e absoluta convicción de que o futuro de Vigo só pode ser verde.
E ese esforzo, en clave de sustentabilidade, en clave ecolóxica, ten que sustanciarse tamén en medidas concretas como as que demandamos dende o BNG. En primeiro lugar, poñendo en marcha un novo transporte urbano, apostando na mobilidade colectiva frente a un servizo de autobús que non está á altura das necesidades dunha cidade de 300.000 habitantes, que vertebre adecuadamente o noso territorio, que sexa unha alternativa real á utilización do vehículo privado. Pero creemos tamén que é momento de desenvolver un ambicioso programa de protección e valorización ambiental do río Lagares, que é hora, sin maior demora, de adoptar un plan municipal de optimización do aforro do suministro de auga. Non podemos admitir os debates trampa sobre eventuais trasvases, agresións ambientais injustificadas, mentras continuamos a perder por volta do 30% da auga que se canaliza na rede de suministro da cidade en perdas a través de fugas que se producen na propia rede de suministración. Nese mesmo sentido, o Bloque Nacionalista Galego apostamos por un plan de programa de axudas para a prevención dos incendios, a reforestación e a valorización do monte comunal. E vemos como, mentras o Partido Socialista do Goberno Municipal e o Partido Popular na Xunta de Galiza entrampan os nosos montes na súa lea partidista, discutindo e botándose a cabeza o cinto verde ou outros proxectos de anel forestal, o BNG o que dicimos é que o Concello de Vigo ten que actuar dende xa para dotar tamén as comunidades de montes dunha axuda pública imprescindível para poñer en valor, para aumentar a protección e dende logo para protexer o noso monte comunal, unha partida que o BNG entendemos que ten que ser de como mínimo 300.000 euros. E hai unha cuestión que ten sido reiteradamente prometida polo Goberno Municipal de Abel Caballero e que o BNG entendemos que non se pode tampouco demorar máis. Temos que implementar a estrategia ZO 21 no actual recinto de Vigo Zoo para superarmos este modelo de zoo caduco, insustentável, exhibicionista que xa non está á altura da enorme sensibilidade ambiental que temos na nosa cidade. Xa ninguén entende que sigamos tendo un zoo a bella usanza cando que temos que avanzar cara a espazos que aposten na recuperación da fauna, que aposten no cuidado e non para simplemente espazos de musealización en vivo de animais, de seres vivos. Mais tamén é momento de incrementar os medios cos que conta o Concello de Vigo para a recuperación das zonas verdes. Para alén destes grandes eixos, hai outras moitas emendas nesa batería de preto de 83 emendas parciais que, entre outras cuestións, queren tamén reverter a política de desertización cultural, revitalizar a rede museística, recuperar os numerosos programas culturais que feneceron durante a nefasta xestión cultural do goberno de Abel Caballero. Creemos que tamén é necesario dotar de máis medios para alargar a promoción da práctica deportiva e, por último, consideramos que xa non hai excusa para sentar as bases para uns orzamentos participativos para o que volvemos propoñer a posta en marcha dun programa piloto de orzamentos veciñais que, contando coa participación directa da veciñanza, mas tamén singularmente do movimento veciñal e do tecido asociativo, nos permitan evitar que ningún ano máis volvamos ter un proxecto de orzamentos que son só os orzamentos do Grupo Municipal Socialista. Por lo tanto, fronte a un presuposto que se elaborou desde a xordeira e desde a inercia, o BNG queremos, con estas emendas parciais, contribuir en positivo para que os orzamentos de 2022 permitan darlle un novo impulso á cidade, coas persoas no centro e atendendo as necesidades reais das viguesas e dos vigueses que non se reducen ás necesidades propagandísticas do seu alcalde.